de feito, iba a che pedir unha cousa. Podo probar? Faltaría máis. A ver, como teño que poñer? Así, ¿no? Isto baixo... Que xeito, Laura, da gusto. A ver, chaval. Al final la rompe. Esta man abaixo. Que teño que saber? O estás apoiando nun lugar que non é. Vale. No peito non. Veña, retomamos. A ver, A man de abaixo, a dereita, van Aquí. os 3 agujeros de abaixo. Os 3 Veña. últimos. E esta man nos 3 de arriba. A ver. Cas uñas non vai moi ben, ¿no? Sí, ahora van a ser Ahora son as uñas, Las sí. uñas, sí. Agora sopla. Pero sopla moito. A ver, Laura. Moito máis. Hincha. Un control de alcoholemia, Laura. Hincha. Sí. Vai sonar, un pouco máis. Apreta ahora. Oh, bueno. Bueno. Mal, Moi ben. Olliño, Moi ben. Olliño. É que eu sei tocar moitas cousas, que non se pode decir aquí, pero bueno, non o vin nervioso hasta agora, Non está. Non estou nervioso, Estás tranquilo. Non flipes, A min a seguridade que ten este chaval encántame. Normal. Mira, 10 aniños máis e seríamos mozos. Aguanta, dale. Bueno, si queres. Sí, non é nada. Claro. Cantos anos tes? Para ti 28. É que é un jefe. É porque hai ido máis rápido. O que? Esto luego lo quitáis porque No. como miña boa ves a esto. No. Desde el Bierzo non me deixa volver. Esto non se quita. No. A pechugas. Pues, A pechugas. Se lo mandéis a ella de recuerdo. Claro. pero no,